Que tal? Moi boa noite. Hoxe que nos visita nos platós da televisión local é Manuel Ferreira, un bello coñecido e amigo dende a Casa do Mel da que é ademais a súa cara visible ademais de ser responsable. E hoxe volve para falarmos do momento actual para os produtores do mel diante de tantas incertidumbres que agora mesmo ameaza o sector agropecuario. Moi boa noite, Manuel. Hola, ¿qué tal? Buenas. Dicía bello coñecido porque afortunadamente levamos moi tempo coñecendo a Casa do Mel, coñecendo o voso produto, pero a veces, cando temos as cousas tan naturalizadas, tan presentes, tan sempre, parece que todo vai ben, porque traballades ben, porque a xente está contento como traballades, pero que dicía, os perigos aí están e hai que estar peleando, supoño, cada día para conseguir manter o que xa tedes gañado, esa reputación do mel do Eume, do mel das Pontes, do mel da comarca e da Casa do Mel. Sí, aparecen... Isto é, o sea, a apicultura, si me gusta a apicultura é porque sempre superas retos, non? O sea, tú tens que superar problemas todos os días dentro da colmea e fora tamén, porque a apicultura, pois non, nos últimos anos ten muchísimos problemas. E por si fora pouco, pois agora o que dices tú, da comercialización que vai estar aí. Ese problema témolo aí e non hai que... Pero bueno, a min asústame moito máis outros problemas, por exemplo, que os tratamentos da barroa que xa non son eficaces como eran, a velutina que non se fai nada para dala controlado, e asústame moito máis esos problemas que os outros. Os outros problemas asústame para decir, bueno, pois non te preocupes, sí que me preocupan, pero, a ver, non tanto. Nós temos a gran suerte de estar nunha zona onde temos un produto moi bon e que se vende solo. O sea, non, o que pasa que, o que falábamos, que non só ás veces tes que ter un bon produto, sino tamén tes que demostralo. Tes que demostrar que está bon. E agora, pois, co que se aveciña, pois, o que vamos ter que facer é demostralo. A parte de telo bon, que xa sabemos que o temos bon, demostralo. Claro, porque aunque os problemas están aí, non os imos negar, con velutina, con barroa, os problemas que tedes habitualmente, eses como que os teus máis interiorizados, como que sabemos que están aí xa estás peleando con eles. Este é o que ven. E a xente está quedando co clásico, que si o Mercosur, que si países produtores de máis lonxe, pero é que ese problema eu creo que o tiñades aquí mesmo agora, porque a nivel europeo si poden entrar e a diferencia que hai a nivel europeo de exigencia moitísimo. A mellor un país como Francia, que temos aí lado, pode ter un nivel de exigencia semellante, pero hai países, sobre todo na Europa do Leste, que non teñen ese nivel e que sí poden entrar ao seu produto. Ahora é unha competencia na que non tedes as mesmas condicións xogando. Sí, a ver, aquí partimos da base de que a normativa que hai, por lo menos no mel, a nivel europeo é moi amplia. Está feita para meter todo. E despois, dentro de cada país, pois, che exixen unhas cousas que ao mellor noutros non. E aí está. E despois, por exemplo, agora mesmo, como ben dices tú, xa tiñamos ese problema, xa entraba mel de fora, que se entraba a través de países que deixaban entralo, non? O sea, aquí calquer podía mercar mel a moi baixo precio e mel de moi baixa calidad, se quería. Que pasa? Que agora pois, vai entrar con todas as de la lei. Pero bueno, os que levamos uns anos na apicultura, eso xa o vivimos, fai 25 ou 30 anos, aquí entraba mel de Argentina e dos países suramericanos en cantidad. E, bueno, pois o daqui chegou a estar tirado de precio, foi cando se inventaran aquelas que se formaron as cooperativas para comercializar unha marca en conxunta e distinguirnos de alguna forma dese tipo de mel. E, bueno, pois, agora pois, haberá que coller as recetas que tiñamos de antigo e aplicalas. Eso está todo inventado e, como dicía eu, agora o que teremos que facer é esforzarnos por diferenciarnos de alguna maneira.
Eu, sinceramente, penso que o traballo que se fai desde a Casa do Mel xa casi é como unha certificación, o sea, date conta que pola Casa do Mel entran moitos colexios, moitos nenos que van a probar o mel por primeira vez, e despois eses van ser consumidores, porque sempre na visita encargámonos de que leven un terriño para a casa, como cebo, para que veñan a comprar o mel, e, bueno, despois todas as visitas que pasan pola Casa do Mel se lles dá a probar os distintos meles que temos na zona, para que os identifiquen polo sabor, polo olor, as catas de mel que se fan, o sea, todo iso o que nos fai é que todo o mundo identifica o mel noso. Hoxe, todo o mundo, eu creo que se dan a mel que non sea daqui, a probar, dice, este mel non é daqui. Por qué? Porque están cansados de probalo. Para min, para meu entender, é por onde hai que ir. Despois, igual temos que ir tamén polas certificacións. O sea, igual hai que ir á certificación de mel de Galicia, que está aí, poñerlle as pilas para que fagan algo mellor, o sea, o ideal sería, falaches tú antes, mel do Eume, bueno, pois o mel do Eume ten estas características, o de outra zona, pois ten outras características, e poñelas en valor, e promocionalo en todos os locales que haxa. Unha especie de IXP comarcal. Efectivamente. Más que autonómica. Amparados dentro da IXP, pero que haiba esas distincións. Ou especificidades, sí. Claro, entonces aí é onde temos que ir. E a min, non sei, o que como che dixen antes, me preocupa moito, porque, sinceramente, estes últimos anos, a nosotros non nos chega o mel que temos para a demanda que temos. Entonces, por qué? Porque, por o que che dixen antes, das plagas que hai, e todo eso, pois, a produción baixou pois a mitad menos, ou incluso algún ano máis. Este ano, sin ir máis lexos, a mortandad que houbo, as baixas de colmeas que houbo, foi terrible. Entón, eso que vai a repercutir? Que vai haber, no próximo ano, vai haber menos cantidad de mel. O mel, promocionando un pouco eso, dase vendido. Ese outro mel que vai entrar de fora, bueno, pois é para outro tipo de público, é para outro... Hasta certo modo non me preocupa moito se nosotros seguimos aquí tendo calidad e bon material. O que pasa é que nos leva a dicotomía que tantas veces falamos do mel industrial e o mel artesanal. Evidentemente son dos mundos diferentes, como ti moi ben dís, teñen dos públicos diferentes, pero ahora estaba falando de que o mellor ven un mel de outro país, mesmo europeo, insisto, no que en base á súa legislación se permite a mestura, ou se permite, por exemplo, empregar os xaropes de frutosa, e entón esa persoa mellor pensa que está comprando un mel artesanal, e se o merca, pero non é como o noso. Sí, pero eso se podería arreglar, como che digo eu. Si, por exemplo, desde a IXP se promocionara o mel por exemplo, por poñer un exemplo, do Eume, e ao lado na etiquetiña ten estas características, e vai certificado e amparado por iso. Entón, iso xa sería outro tipo de mel, porque sí que é verdad que hoxe na legislación de etiquetado europeo hai que poñer todos os países de procedencia, ademais hai que poñelos por orden, según o porcentaxe. E sí que é verdad que hai que casi os que vemos mal, pois levar unha lupa para ler ás veces o que pon, pero sí que hai que poñelo, é obligatorio poñelo. Entón, a min non sei, preocúpame e non. Eu penso que os problemas da apicultura que temos son outros, e iso é o que había que... Non me gustaría despistar agora co tema do Mercosur, porque hoxe temos o tema que xa está aberto. Efectivamente. A mí me preocupa pois o despoblamiento do rural, que a xente
cada vez hai menos, e que o que non se fai nada para o tema velutina, os laboratorios non están investigando nada para sacar produtos novos para combatir os problemas que teñen as abellas, e iso é o que máis me preocupa. O resto, pois, é secundario. A min, tendo bon produto, non me preocupa o promocionalo e dalo vendido. Claro, a verdade é que aquí tedes un bo produto, é evidente, pero todo iso é porque vos profesionalizastes e iso supón maior custe profesionalizarse, e aí entra a rendibilidade. Maior custe, supón que pasa que a rendibilidade non se pode vender como está vendendo a veces. Eso sí que é verdad, eso sí que é verdad. O mel, hoxe mismo, o noso mel está moi barato. De feito, subeu todo, suberon os envases, subeu incluso o cartón, subeu o transporte, está subindo, e prácticamente pois, está vendendo como fai 7 ou 8 anos. Eso sí que é verdad. Eso sí que ao mellor hai que ilo valorizando, e, bueno, ten que haber dous tipos de consumidores, o que queira pagar un pouco máis e consumir bon produto, e o que queira, pois, tomar ese que ven, que non sabemos moitas veces nin o que trae. Claro, dos motivos. Un o que dicíamos, o profesionalizarse sae máis caro, evidentemente, porque a profesionalización exixe unha maior inversión, pero tamén para poder cumprir o que son os parámetros que os marco, que son as exixencias, xa para aspirar a unha IGP ou simplemente como a vos, para aspirar a poder ser un mel do eume que, cando a xente proba, que se quede con el. Todo isto supón máis custe de producción. Sí, é verdade. Se pode facer máis barato o mel, pero non mellor. Se quere facer este mel, non. Non, e por formarse, o sea, hoxe a formación é fundamental. Moitas veces a xente fai as cousas mal por ignorancia, non por queira facer mal, non? Entonces, a formación é fundamental, e despois eu sigo pensando que a idea da Casa do Mel, un centro aí que gestiona o mel, que lle faiga un control de calidad, e que o vende, que o promocione, é o ideal para superar todas estas cousas. De calquera xeito, antes se comentaba ademais que te o visto vender fora do que é o mel industrial, mel presuntamente artesanal, pero de outros países por 2,5 euros, aproximadamente, menos de 3. Ou estou moi equivocado, menos de 5 euros non tens a posibilidade vos de vendela, sería perder, non? Non, é que non se pode vender nin a 5 euros. 5 euros se está comprando a granel, e iso é precio de coste, máis ou menos. Cubrir costes e grazas, despois claro. Despois que, claro, hoxe o añadido que ten, a distribución, o envasado, e iso ten moito. Hoxe non se pode vender o kilo de mel menos de 11, 12 euros, non se pode vender. Para que che cubra un pouco e che compensa un pouco. Ao final, a chave está no consumidor. Se o consumidor supera o que compra, non haberá ningún problema. É dicir, se o consumidor quere produto de calidade, sabe o que está mercando e vai non pagar. Eu creo que este problema solucionamos os consumidores sendo conscientes do que consumimos ou non. Sí, e máis enseñándolles a diferencia. O sea, aí tamén está a labor dos apicultores, tamén, ir ás feiras, promocionalo, e demostrarlle á xente a diferencia que hai, que se ve. A ver, vese probando, vamos, non hai que facerlle ningún tipo de estudio, nin nada. E aí está o traballo que hai que facer, o sea, se queres calidad, tens que pagala, punto, e se non, pois, é outro que é o que tes aí. Iso inclúe evidentemente a responsabilidade, pero tamén liberdade, cada quen sabe moi ben o que compra, depende para que, a diferentes tipos de consumidores, a diferentes tipos de pratos que facer, diferente forma de consumir o mel, o que non se pode vender gato por lebre, ou a unha ou outra, depende do que queiras. Efectivamente, eso tamén é o que me preocupa. A min tamén me preocupa que agora o abrir o mercado este de fora de mel moi barato, que as grandes envasadoras pois empecen a facer a trampa e
darnos gato por lebre, non como ben dices tú, que ao mellor se mezcle o de fora co daqui, e, bueno, eso é o que temos que ter cuidado, por eso que canto máis promocionemos os centros estes, como a Casa do Mel e todas esas cousas que están facendo e que che ofrecen unhas garantías que che garantizan que polo menos co mel que se vende aí, que é desa zona, eso eu penso que é o mellor. E penso que a mí non, xa che digo, eso non me preocupa porque a xente está respondendo moi ben e hoxe hai quen dice, bueno, pois, en vez de tomar 2 kilos, tomo un, pero tomo bon. E despois hai outra xente tamén que prefere tomar calquer cousa, pero, bueno, eso o bo sempre seguirá o vento. De calquera xeito, hai xente na legislación. Ti falabas de mesturas, que as vai a ver, eu creo que as hai. Agora mesmo está vendendo meles mesturados e o mellor entra en legislación de decir, mira, non se pode facer isto, ou se se fan, a xente ten que saber o que está consumindo. Sí, iso é o que tiñamos que loitar. De feito, xa se loitou bastante por un etiquetado claro. Pero se están vendendo meles mesturados a día de hoxe. Todas esas cousas. Como naturais. E ao final fixeron que reformaban a norma e na reformaron. Ao final che permiten mezclalo, ao final tes que reflexalo na etiqueta, pero, bueno, quen mira iso? Moi pouca xente o mira. Pero, bueno, afortunadamente, con información e co que che dixen eu antes de promoción, explicarlle a xente o que hai, cada vez miran máis. Pois eu falaba da Casa do Mel como algo absolutamente natural, coñecido pola xente, como ti ben dicías, polos nenos, pola xente que vai de excursión a coñecela, pola xente que vai a comprar, pero non está estabilizada, porque o que facedes é que non parades, sigue medrando a Casa do Mel, porque non tería máis espazo físico, pero o medre como tal Casa do Mel, iso non parou nunca, dende que, mira que non levo anos indo a vervos, a falar con vos, pero cada ano a cousa vai medrando, non parades. E por eso, precisamente, eu creo que é por eso, porque se fixeron as cousas ben, fixeronse as cousas con sentido, desde para facer un consumidor de mel desde pequeno hasta que eres adulto e, bueno, afortunadamente, o que dices tú, pronto a ver si damos feito un ampliado local e a idea é meterse na IGP, certificalo, distinguirnos como un mel comarcal, con un nombre da comarca, e poder seguir poñendo en valor a zona, nunha palabra, e que a xente que asocie o mel que colla na Casa do Mel ca zona, que iso é por iso é por onde vamos. E cunha situación, además, orográfica moi diferente a outros lugares, porque é certo que aquí, estando en Asponte, estando sobre todo na comarca do Eume, temos a vantaxe de que temos todo tipo de meles, pero tamén temos a dificultade de que hai que traballar con todo tipo de meles. En poucos sitios, normalmente cada que un mel dunha zona, pois é así, pero aquí podes topar un montón de variedades en nada, en kilómetros. Sí, aquí chegas da costa a montaña en nada, pero, bueno, aí está, o mellor é distinguir os meles monoflorales que temos na zona. Fíxose moito traballo, pero ainda queda moito por facer. Eu, sinceramente, a mí hoxe mesmo non me pon medo. Os problemas da apicultura máis graves son os que che dicía eu antes. Son eso que, por que baixamos a produción, despois hai outros problemas que a xente non se fixa nel, pero, bueno, os que estamos todos os días en eso, un problema grande que temos é o eucalipto. Antes tiñamos na zona un mel de eucalipto estupendo, porque o tipo de eucalipto que tiñamos antes, pois, botaba moita flor e daba moito néctar. Hoxe, pola plaga do goníteros, cambiaron o tipo de eucaliptos e, bueno, o eucalipto de hoxe, de feito, nosotros levamos 3 anos, creo que non temos mel monofloral de eucalipto na Casa do Mel, e iso é porque cambiou a floración. Hoxe, os mellores sitios que había na costa de mel de eucalipto, hoxe son os máis malos, con
con moita diferencia. Estuvemos a primavera pasada facendo cursos na zona de Ribadeo e ali no mes de xullo estaban morrendo as abellas de fame porque non tiñan comida. O sea, eu acórdome que cando empecé na apicultura a zona de costa era a gran produtora de mel de eucalipto e en cantidad. Vai cambiando, a cousa vai cambiando e moitas veces vai cambiando por intereses económicos que nosotros moi ben nin nos los explicamos. E a nadie lle dices, a xente dice, eucalipto, parece que é un demonio. Non, é un demonio algún tipo de eucalipto, outro tipo de eucalipto, pois non tardará moito tempo en ter que protexelo, se queren considerar algo que merece a pena. Pois estaba falando desa evolución que os dous reiterábamos da Casa do Mel, do vosso proxecto, curiosamente non vai paralela coa evolución en atallar eses problemas. Apuntabas, por exemplo, xa ao principio da velutina, sei que repetirnos, que lemos o mesmo, pero hai curiosamente moita alarma co arranque da velutina cando apareceu, e nunca se solucionou, e, sin embargo, se estancou, de tal maneira que o problema sigue aí, e o problema é que non ve solución, porque ao principio podía decir, vale, pero están facendo cousas, a ver se funcionan, pero nos quedamos con algo que non funciona, non foi suficiente, e aí sí que nos avantou, non? Aí sí, e eso sí que é un motivo grande de preocupación para nós, porque hoxe eu acórdome cando fai 15 anos que cando veo a velutina empezamos a quitar nidos con pértigas. Hoxe estás igual, ao mellor en vez de quitalo ca pértiga, pois envenénalo cunha escopeta de balines, pero non se evolucionou nada, nin se fixo ningún estudio, nin nada. E iso sí que me preocupa. E a veces dices tú, Dios mío, si non creo que sea tan difícil sacar algo pa que lle afecta isto, se non, o mellor eliminar é moi difícil, pero polo menos rebaixa a presión. Aí sí que non se gasta un duro, nin se pon nada. Esas son as preocupacións que me preocupan a min. Pasa algo coa barroa, o que pasa que a velutina vémolo todos e a barroa vémolo os apicultores, pero nos tratamientos da barroa estáse utilizando os tratamientos que usamos fai 40 anos cando veo a barroa. Nada máis, os que empezamos os apicultores, os laboratorios o que fixeron foi poñerche nun sobre máis bonito, meterlle un rexistro e a vendértelo por 3 ou 4 veces máis do que vale. Pero é que non se evolucionou absolutamente nada. Sigue sendo os mesmos principios activos e, claro, cada vez teñen menos efecto. E a mí eso sí que me preocupa. E por aí sí que pode vir un caos grande na apicultura. Digamos que facendo un paralelismo canto esos grandes problemas, a barroa, a velutina, a despoboación mesmo, que te apuntas que tamén parece moi importante, sodes un pouco a guerrilla os apicultores, porque aqueles que teñen as armas o exército, as administracións, non están a poñelas ao vosso dispor, só sobrevivides a costa de pequenas guerras de guerrillas, como te dicía, sacar simplemente un niño, cousas moi básicas que solucionan agora, pero non solucionan o futuro. Sí, a verdade é que somos un colectivo que pesamos pouco, non temos moito peso e despois pasa eso, ao final tes que botar ti o que botamos 5 ou 6 anos quitando nidos para demostrarlles que a administración, para que tarden 6 anos en a administración poñer unha empresa para quitar nidos, en vez de dedicarse a facer outras investigacións e poder eliminala de outra forma, non? Ao final, non se avanza e eu penso que algunhas veces hasta penso que non se avanza porque hai outros intereses. E como no Mercosur, o campo en xeral e a apicultura como forma parte do campo, somos moneda de cambio. Está claro que iso é para, hai que comprarlles eses produtos para outros sectores vender e facer un negocio. Entón, somos moneda de cambio. Que se vai arreglar os primeiros anos dándoche unha axuda para que cale a boca e pares de manifestarte e protestar,
e despois de un ano para outro cho quitan e se acabou, e aquí non pasa nada. Entonces, sigue todo así. E, bueno, o sector agrario, campo, rural, cada vez lle están dando máis, meténdolle máis tiros hasta que acaben con ele. Pois acabamos, Manolo, dando a volta a tortilla. Empezaba falando do mel que entraba, máis pesimista, ti máis optimista, dicindo que non era algo que máis te preocupaba, e sin embargo acabamos ao revés. Agora parece que eres tío pesimista con eses problemas que se aveciñan. Eu si che podo dicir, ahora me toca coller o optimismo, que confío plenamente en que estades aí á fronte, porque leo moitos anos vendo que se algo non queres facer, rendirvos. Non, eso desde logo que non. Eu penso que se unha cousa temos de bon é que na apicultura moita da xente non está obrigada, está porque lle gusta, porque disfruta, porque somos aficionados. Ainda que cada vez hai máis profesionales que viven deso e cada vez teñen máis difícil, pero a cousa que faz porque che gusta, eso non te rindes nunca na vida. Pois non fe diso, porque levo moitos anos vendo, porque así é, dende a Casa do Mel, dende os apicultores da comarca do Eume, algo que os caracteriza son dúas verbas sobre todo, a ilusión e o traballo, que hoxe queda patente no que aquí nos contaba Manolo. Grazas por visitarnos e boas noites. Gracias a vos por facer dar a conocer estas cousas. Por nos encantados de contar a cidadanía das Pontes aquilo que interesa a xente das Pontes. Boas noites, deica mañá.